Bergoas, de novo, boa señora conselleira. Vostede me acusa de insultar. Xa vos digo que son vostedes indecentes en términos políticos e que se comportan como a banda da mirilla. Se non insulto, é unha cualificación dunha actitude política, na que me reafirmo. Pero ademais esperaba que unha conselleira tuviera un mínimo de rigor nas cifras e na realidade e que non viñera a este Parlamento a enganar. Fíxense vostedes que fixo aquí unha situación de que non quedaba máis remedio polo buranto que deixou o Partido Socialista. O Partido Socialista, se me coñece, coñece o meu currículo, non é santo da miña devoción, pero bueno. Vou a poñer un exemplo. Vostede plantea que o problema é que deixaron 7.000 millóns de buranto contas públicas para as pensións. Pero por que obvia que a día de hoxe o fondo de reserva ten 59.307 millóns de euros? Digo eu. As cifras non casan moito, por tanto, con 59.307 millóns de euros se pode facer fronte a ese buraco. Eso sí, o Partido Popular o que fixo con ese fondo foi pagar a deuda e soster o déficit. Por tanto, vostedes que acusan a outros de facer un buraco nas pensións están utilizando o fondo de reserva que garantizan as pensións para pagar débeda e, por tanto, para aparecer como que controlaba o déficit. Eso é unha tomadura de pelo, tómese como se tome. Pero además vostede plantea algo que é unha falacia. Dice vostede que ese comité de expertos, absolutamente independente, tomou a decisión que vai no conxunto defender a maioría social deste país. Falso, falso. Salvo dous, e un parece que medio vendido, deses dous. Salvo dous, o resto eran membros de aseguradoras privadas que teñen fondos privados de pensión. Si para vostede esa independencia, pois diga alto e claro. Pero fai máis falacias. Dice que non é competencia deste país e que, polo tanto, a Xunta non pode facer nada para complementar os 33.000 millóns de euros que llevan a roubar os pensionistas. E se non pode facer nada, por que nos orzamentos da Xunta hai unha partida para complementar as pensións mínimas? Explíquemo a vostede. A ver, é aquí, ou vostede non se entera que é o que empeza a pensar, ou quere enganar a cidadanía, que é o que habitualmente fai o Partido Popular. Por tanto, non nos tome máis o pé, señoras e señores. E despois a vostede fala de correlixionario, non sei que pasou aí nun sitio. Vostede chama correlixionario a que alguén lle vaya a reclamar a máxima responsable do Departamento de Servicios Sociais deste país que hai unha situación de falta de atención nun centro xeriátrico, de despidos injustos e que van a decir que vai facer vostede. Vostede lle parece mal que fala eso? Non, a vostede non lle parece mal. A vostede o que parece é que o corresponde ir a otorgar dinheiro a esa asociación que acaba de plantear públicamente que se pensa entregar alimentos ou axudas ás familias que sean fumadoras. Eso é o seu concepto de traballo social. Por tanto, non veña aquí a dar lección de nada. Pero eu me marcho máis preocupado do que está, porque vostedes plantean que asume a pies juntillas a posición do goberno central e que, por tanto, van a condenar a miseria a este país. E, ademais, dá un dato erróneo. Por primeira vez, desde fai máis de 20 anos, neste país se reduciu a esperanza de vida. Neste país, a xente se morre antes. E non é por casualidade, non é que decidan abandonar o mundo porque queren. Algún sí, porque visto que hai encima, algún sí que o deciden. Pero a maioría o fan porque teñen peores condicións sanitarias, porque as súas pensións non dan para pagar esas cousas que vostedes lles obrigan a pagar, porque a situación económica e, polo tanto, socio-laboral é a que é. E por eso se reduce a esperanza de vida. E, lle insisto, non só se reduce a esperanza de vida, se reduce a esperanza de vida saudable. E, fronte a isto, as persoas que máis o necesitan, como decía o seu amado líder, señor Rajoy, frente a esas persoas que máis o necesitan, vostedes as atacan reducindo as pensións e as atacan posteriormente, en algúns casos, cando xa reciben, facendo de pagar multas multimillonarias, as mesmas que non lle fan pagar aqueles que recibiron cartos en vez do Partido Popular ou entregaron donacións opacas ao Partido Popular. Pero vostedes dixo que eu non vengo aquí a falar da proposta e lle dixen onde está o problema, nos ingresos. E onde e como se incrementan os ingresos. Pero vostede sí que non me dixo que era a súa solución. Que vai a facer vostede? Pero claro, estará na línea do goberno do Partido Popular neste país que non facer nada. Que vai a pasando as cousas.
que a xente acabe morrendo nas ruas porque vostedes non fan nada. Non fan nada na industria, non fan nada no emprego, non fan nada nas pensións, pero casi prefiro, porque cando fan é roubarle a xente as súas pensións, cando fan é empeorar as condicións para ter o seu emprego, cando fan é recortes, recortes e máis recortes. Ainda